Bom dia a todos. Muito grato estar nesta sala e neste espaço, nesta cidade, que además é a cidade onde eu moro, con lo cual, desde há 15 anos. Eu sou director de Nova Acrópole en Portugal, mas creo que ya se dieron cuenta de que no soy portugués. Tamén non soy galego, soy español, falo unha lingua portuguesa a miña maneira. Eu sempre digo que eu penso que falo portugués, a xente diz que non, máis ben. Ese é un diálogo que ya non ten solução, ya despois de 15 anos. Como este va a ser unha longa camiñada, ou mellor, vamos a tentar subir no barco de Ra e avanzar, ¿no?, enderezado ao infinito das ideas, pois quero pedir inspiración tamén ao mundo celestial para, con perdón, literariamente falando, porque a idea, inicialmente, a idea é que este fose un curso de moito síntesis, extremadamente sintético, para poder en 3 horas falar de algunhas as ideas presentes sobre o libro dos mortos. Que é o que vamos facer? Só que con a diferencia de que va a haber unha parte sintética, que va a ser pues, o introductoria, que va a ser a primeira parte desta aula, e a segunda va a ser un primer degrau dunha longa escada que quero facer, se o destino me permite, que seja o primer curso de unha serie de cursos que voy a dar este ano en diferentes cidades de Portugal, con a idea de ir avanzando, o sea, de non repetir o mínimo posible. Eso significa que a primeira parte va a ser sintética e a segunda parte voy a entrar en profundidade en un dos himnos ou en varios himnos, e a idea va a ser en plan como parafuso. Vamos a intentar entrar e entrar e entrar e vamos a usar o sistema propio da Nova Acrópole, que usamos moito o sistema de comparación. O sea, un dos nosos principios como movimento filosófico é o estudo comparado de ciencias, artes, religións, filosofías. Neste caso vamos a facer un estudo comparado usando moitos elementos semellantes, tirando certos veus que hai que tirar, semellantes que vamos a encontrar noutras civilizacións e nos permiten tentar aproximarnos da alma do que se está a dizer. Sabendo que a alma é moito grande e as nosas pernas son pequeninas, con lo cual vamos a arañar algunhas chaves filosóficas desta obra. Na antigüidade se falaba, e Blavatsky fala moito, nos seguimos moito a esta grande sabia rusa, se dicía que os textos sagrados antigos estaban, especialmente se tiñan nivel para ser escritos estes textos sagrados antigos, estaban feitos en base a 7 chaves de interpretación e que, por tanto, tiñan moitas perspectivas, moitas abordaxes e era como un sistema de criptografía, onde tú podías aproximarte desde un ángulo ou desde outro, desde 7 ángulos, que eses ángulos estaban asociados a 7 ciencias diferentes. Nunca se dicen exactamente cuáles son as 7, porque se falaba de que esas 7 estaban acompañadas de 7, cada unha delas, sus chaves de interpretación, o que nos levaba a 49 abordaxes. E nunca se dice cuáles son as 7, se son chaves ou son sus chaves, mas se entende que unha chave ou subchave era a fisiológica, o sea, o que se está a dizer ten que ver con a natureza humana a nivel fisiológico. O sea, é posible que moitas veces cando se diz Heliópolis, Busiris, o Restau, o Amenti, estean a referirse nesa chave a elementos fisiológicos do corpo humano. Mas esa é unha chave nada máis. E non sabendo a chave é quasi imposible determinar a que se refere e hai que ter cuidado con a fantasía. Digo isto, mas eu propio vou a caer na fantasía por veces, o sea, porque nesta indagación por veces é difícil evitar a fantasía. Outras veces poden ser elementos alquímicos, se está a falar de operacións da natureza e os nomes das cidades, os nomes dos deuses, os nomes están a significar poderes que están a intervir nesas transmutacións da natureza e como operar con elas. Non coñecendo tamén a alquimía, non sendo alquimistas, e non tendo as chaves,
podemos por veces imaginar, mas no vamos a saber. E así pode haber unha xave astronómica, onde cada deus é unha estrela, por exemplo, onde cada cidade pode ser pues, un grupo estelar, e tamén o que quero dizer que se non temos un mestre que nos diga isto se lee así, así e así, é moito difícil entrar no conteúdo total do texto. E isto mesmo con textos como Génesis da Biblia, o texto, o sea, o grandes textos sagrados, pero menos os Vedas, por exemplo, tiñan estas 7 xaves de interpretación. Unha delas é a matemática, por exemplo, e se pode ler de forma matemática, mas eso estaba encriptado. E nós de Egipto e da escrita egipcia sabemos, digamos, a base a sabemos. O sea, tivemos a fortuna de ter un Champollion que era un alma verdadeiramente, unha reencarnación verdadeira de Dios sabe quién egipcio, que dedicó toda a súa vida con un ímpetu enorme a poder por orden en medio dese caos que había e chegou a facer as correlações con a lingua copta e a través desas correlações conseguir, saber os valores fonéticos dos ideogramas, saber dos hieroglifos, saber os tipos de hieroglifos que había, si se lía de forma fonética, de forma determinativa, etcétera, etcétera. E él avanzou muitísimo, él foi quien dio as pautas e prácticamente fez as primeiras traduções e dio todos os elementos para as traduções da lingua egipcia. Ya, curiosamente, no mundo árabe ya se sabía. Se descubriu há non moito tempo textos árabes onde demostran que coñecían os valores que a saben, saber os valores silábicos, os valores fonéticos de cada un dos hieroglifos. E que ya sabían, só que estes autores árabes non daban moita importancia a iso, aínda que sabían, mas se dedicaban a falar do significado alquímico dos textos egipcios. Numas declarações que non entendes nada. Eso é como ler textos alquímicos da Edad Media ou do Renacimiento, que se non te sabes, non sabes de que se está a falar. Mas eles ya sabían, esto se lee así, esto se lee así, esto se lee así. O sea que eso fue recuperado, fue perdido y recuperado. Mas a cuestión é que os hieróglifos egipcios sabemos por contemporáneos, o sea que vivieron na época en que estaba activo a religión e a cultura egipcia, por exemplo, o sacerdote Apolo, sabemos por ele, sabemos pelos padres da igreja, que algunos deles sabían bastante de Egipto, tipo Clemente de Alexandría e Orígenes, que foron un dos grandes sabios referencia do didascalión, que era a escola de filosofía crista, era a escola catequética filosófica, donde se forjaron grandes padres da igreja, e eles propios nos falan, eles sabían el hieroglifo, e eles dicen, os hieroglifos ten unha forma de lectura, ten como mínimo, o sea, de forma, podemos facer 3 blocos, que depois é moito máis. E dis, un bloco é literal, o sea, que é o que dis, pues valores silábicos, fonéticos, pegas a lingua oral da xente e sabes o que está a dizer. Mas depois eles dicían, depois ten outra forma de ler onde se lee hieróglifo a hieróglifo con os seus significados simbólicos. E aí já entran moitas ciencias. En que ciencia vas a ler? Na ciencia astronómica, na ciencia fisiológica, na ciencia alquímica, mas ya son símbolos de ideas. Ora, Apolo nos deixou unha correlación, 60 símbolos, que non tienen nada que ver con o que non sabemos dos hieróglifos, e podemos dizer, estaba fantaseando, que estaba fantaseando, era un sacerdote egipcio. O sea, sí que era do século III ou IV despois de Cristo, mas aquí no III ou IV despois de Cristo ainda había sacerdotes egipcios que coñecían a ciencia. E él nos dá a pauta de 60 símbolos nunha obra que se chama Hieroglífica, precisamente, que é de fácil acceso, además, agora con internet, pois se alguén quere aprofundar nela, e o que le dis non ten nada que ver con a interpretación que nos estamos a facer dos hieróglifos, máis nada, O sea, e de facto, algún dos hieróglifos que él menciona, como non son diseñados, son descritos nada máis, non sabemos que hieróglifo é. Há un autor español que se dedicou a tentar facer as correlacións de todos os hieróglifos que dis, e
e algúns deles non se encontra non encontro hieróglifo. E os egiptólogos, nese sentido, moitas veces son, non sempre, mas moitas veces son moito orgullosos e, ora, polo, no, eso do pasado, eso foi superado, mas ele está a falar de coisas e ele era sacerdote, que dice, él sabía. Simplemente porque diga cosas que tú no concordas o que no es capaz de conciliar con lo que tú sabes, no podes deixar de lado. Eso non é moito filosófico. Ben, e os propios padres da Igrexa nos falan, e non só, nos fala de que depois había toda unha liña criptográfica de ler os hieróglifos. O sea, ya non era o símbolo como idea, porque a idea tú podes ver aí unha imagen e podes até deducir a ideas propias asociadas a esta imagen. E ben, quizás non vayas a acertar, mas tes unha nosao vaga, que é o que nos vamos a facer. Non vamos a usar moito os elementos máis ideográficos propios dos hieróglifos, en algúns deles, pelo menos. Mas o criptográfico, ni idea. Porque o criptográfico, por exemplo, Blavatsky menciona, nunha ocasión, menciona unha das formas de ler os hieróglifos. Diz, non podemos saber o sentido máis profundo do hieróglifo sin analizar nas figuras geométricas nas quais está encuadrado. O sea, que habría que facer... Saben que cada hieróglifo era construído de unha forma sempre igual, e non se sabe como. O sea, que sempre vas a ver o mismo pasariño, o mismo va, o mismo... O sea, o pode ver así de pequeno ou así de grande, que é igual. Eu unha vez fiz unha experiencia. Eu era moito fanático dos hieróglifos, ainda soy, ¿no? Só que teño outro foco de interés tamén. Mas lembrome no Museo del Cairo estar 6 horas sin parar filmando os hieróglifos que había nos sarcófagos con as cámaras de vídeo primitiva destas que había grandes así. Deste tamaño. Quería ter pelo menos 600 ou 700 diferenciados. Ben, perdí esas imagens, o sea que... Mas os señores de seguranza ya estaban comigo moito, me acompañaban, que está a facer, que non sabe, que non para de filmar e de filmar e de filmar. Ben, un dos signos era deste tamaño, unha Anubis, me lembro, e nun curso que día máis de 25 anos, proyecté ese Anubis no tamaño de 3 metros máis ou menos de tamaño, ou 4 metros. Era deste tamaño. E pregunté a xente, que tamaño ten máis ou menos ese hieróglifo? Non dixen onde estaba tirado, pois non podían deducir. Mas non se conseguía, pois estaba tan grande que a propia estructura da pedra non se conseguía saber o que era. E dixen, non sei, 1 metro, medio metro, e cando dix que tiña 2 centímetros, a xente non acreditaba. E que, claro, a grella geométrica na cual se construía o hieróglifo era sempre a mesma, e iso era secreto. Entón, para saber o significado máis interno, un deles, criptográfico, era saber a grella e por que se tiña construído esa grella geométrica. E iso se pasaba de mestre a discípulo. E había moitas chaves que se pasaban de mestre a discípulo, de maneira que tú podías dizer, primeira chave, sustituye isto por isto, lee os números impars, por exemplo, nada máis, e depois faces, ou lee os números asociados a... E te daban mensajes dentro de mensajes, dentro de mensajes, dentro de mensajes. Esa era a grande genialidade do sistema egipcio e dos sacerdotes, que eran capaces de construir mensajes para a xente que soubese ler, para a xente que soubese reflectir sobre as ideas presentes nos símbolos, e depois para a xente que era mestre e discípulo. O sea, era secreto, era un sistema, e era imposible eso de descifrar, ni un criptógrafo sería capaz de... En cuanto que se mantiveron digamos, a liña de ensinamento de mestre e discípulo nas escolas iniciáticas. Eso, evidentemente, en algún momento se iría... Esas, como dice Blavatsky, eso se iría perdendo con o tempo. O sea, quizás había 40 chaves criptográficas e se o mestre non consideraba, non tiña ningún, o grande sacerdote, non tiña ningún sucesor que estivese á altura, non podía revelar, eso era así. O sea, si no había alguien a altura, eso se perdía, no se podía revelar. Y había probas muy específicas para saber si las personas estaban a altura o no estaban a altura en muchos de graus. Entonces, pues, ahí se fueron perdiendo chaves, se fueron perdendo. Entonces, nos notemos esas chaves. Podemos facer o que se faz moitas veces, o que faz a histoloxía moitas veces, é negar. Porque tú estás a leer coisas e ya está. Como estás a leer tes significados, por que queres máis? Se usa a navalla de Ockham, no inventar
como non inventar significados novos. Vale, moito ben. Mas se na antigüedade se falaba e eran xente que convivía con iso e que aprendía iso, ou nos están a mentir, o sea, os santos, San Clemente, o quasi santo, Orígenes, os moitos clásicos gregos nos falan de eso, ou nos están a mentir, ou é que había, sabes, criptográficas. Non basta negar simplemente porque tú non accedes a elas. Isto nos leva a que este texto e os textos escritos pelos sacerdotes que debían ser ou iniciados ou discípulos de iniciados chegar ao alcance total é moito difícil. E, sinceramente, o que nos vamos a facer, e iso que voy a tentar dedicar unas 30 horas en diferentes cursos que vamos a ir alongando, si alguien quiere puede apuntarse ao seguinte curso na próxima cidade, que ainda non están postos, e si no va a estar todo accesible en vídeos. Vamos a intentar arañar un pouco en base a ensinamentos que eu recibido, o fundador de Nova Acrópole, e que todos recibimos, os seus discípulos, e que non é o secreto, mas algúns elementos interesantes, moito interesantes, que él nos transmitió. E voy a usar tamén unha obra de un bello amigo meu e compañero de España, que é o doctor Joan Martín Carpio, que é doctor en medicina, é unha persoa que debe ter uns 65 anos, mas esteve 15 anos en Egipto a estudar e estudou o sistema hieroglifo, editou este libro que vamos a editarnos en portugués, que exclusivamente o estudo do papiro de Ani, exclusivamente está traducido e o estudo. E el fez a primeira tradução en lingua española directamente do hieróglifo. Mas como faz unha abordaxe moito comparativo, el chega a conclusións moito interesantes e el dedicou miles de horas a este tema, con o cual, e confío bastante no seu criterio, vou a usar bastante as conquistas nas súas investigações para facer o estudo desta obra. Por desgracia, esta obra non está acá, non teño acá, en español sí está, e en portugués estará, mas va a tardar quase un ano en estar. Tamén trouxe algunhas obras moito interesantes. Unha delas que foi escrita pelo fundador da Nova Acrópole, profesor Libraga. É unha obra belísima, chamase Tebas. E aporta certos elementos, algúns académicos, normais, mas moitos outros completamente novos, moito serio, objetivo, e ao mesmo tempo con suavizado. E depois, outro libro que editamos há varios anos, no aniversario del, que creo que se chama Religião, ¿no? E Magia, non me lembro moito ben cuál é o título. Religión e Magia. Ese libro é increíble. Ese libro foi unha serie de conferencias que él dio no ano 70, máis ou menos, o 65, 1965, nun minicurso que él dio sobre Egipto. Só que era él, era unha persona e dice cousas que son increíbles, faz un voo de ideas e de comparações e de correlações e de... Ben, e depois a outra obra que está moito ben porque é de unha persoa moito amiga da Nova Acrópole, chamase Rogero Sousa, o profesor Rogero Sousa, que uns dos egiptólogos que están a facer moito bon traballo en Portugal e é unha obra que editou a Ésquilo sobre Egipto que está moito ben. Está moito ben porque él non veio directamente de historia. Él entrou e fez historia e egiptologia despois de ter outro, creo que era psicólogo ou algo así. O sea, que él teve unha necesidade real de procurar. Él comenzou a estudar con o tema, a súa tesis universitaria foi sobre a doctrina do corazón en Egipto. E depois ten escrito bastante e feito traballos moito interesantes, varios deles académicos e outros máis divulgativos. Ben, esas son 3 obras que eu trouxe de Lisboa, por si ten interés. Vamos con... Bueno, primeiro, o libro, o papiro de Ani. O libro egipcio dos mortos, cuyo nome é Saída da alma a luz do día, o nome en real, o nome que nos usamos, é porque se encontrou asociado sempre a cultos funerarios. Se encontrou nas vendas,
nos cartonagens dos sarcófagos, nas maderas dos sarcófagos, en papiros, escritos nos muros. O sea, temos bastantes fragmentos do libro dos mortos, entre aspas, o libro da saída da alma, a luz do día, mas unha idea curiosa é que non son iguais, non son os mesmos libros. O sea, esto non é unha cosa que se imprime e se face en exemplares. E, de facto, ten diferencias significativas. O sea, é como se fosen poetas que están a describir a saída da luz do sol e saben, ten unha ciencia e escriben un poema, e outro escribe outro poema, e outro escribe outro poema, e outro escribe outro poema. O sea, que non é un texto que se copie, non como, por exemplo, as máximas de Tajotep. A máxima de Tajotep é unha obra moral, é un testamento de conducta, de ética insuperable, transmitido a un discípulo, y esos escribas copiaban y copiaban y copiaban y copiaban, y fue transfiriéndose ao longo do tempo, como a maior parte dos chamados Sebait. Os Sebait son os textos de sabiduría, má sabiduría práctica, o sea, sabiduría na vida e para a vida, non é metafísica, e se van transmitindo e son o mesmo, porque ha traduzado, o sea, o que repítese, os escribas repetían os mismos jeroglifos e seguían e seguían e seguían. Mas neste non há un libro que se lla copiar, son todos diferentes. É unha idea curiosa, é unha idea de que a xente tiña unha ciencia, sabía os principios da ciencia e agora pues adaptaba, non sabemos cuál era o criterio, mas adaptaba ou a persoa ou adaptaba segundo a que avisado que quería dar, con o cual cada documento é un documento único e cada un deles é unha revelación. O papiro de Ani é que é a versión máis longa que temos, ten 24 metros, ¿no? Que adquirió o British Museum. En ese 24 metros pues está prácticamente todo. De facto, creo que temos cá, ¿no? Unha imagen que vamos a usar depois. E espero non estragar, porque cando eu toco as cosas as estrago. Entón, voy a tentar... ¿Ven esta liña? ¿Están a ver? Esta liña é todo o papiro de Ani. Alá, aí está. Se aumenta de tamaño e según se aumenta... Y ahora para correr de un lado a otro, pues ala, ahí está todo entero. Eso fue unha fortuna que tiña feito isto porque a verdade que é unha maravilla. O sea, aí está con sus 24 metros de longo. Un dos meus soños para a nova Acrópole de Portugal é ter en algún sitio, en alguna escola, para por os 24, a facer unha copia dos 24 metros. E por os 24 metros. É que é moito inspirador, ainda que... vamos a dizer aí. Entón, vamos a ir analizando. Hoxe vamos a ver conceptos gerais e depois vamos a analizar algúns dos himnos, nada máis. Quizás son máis importantes, ou 2 ou 3 máis importantes. E, evidentemente, as relacións entre imagen e texto son fundamentais. Moitas veces os histólogos non dan esa... o tratan como se fosen cosas diferentes, mas é evidente que a imagen ten que ter relación con o texto. E por veces as relacións non son claramente visibles, mas ten que ser. Son textos que se ve claramente que son como viñetas, é como cómic, é un cómic. O sea, é un cómic de escenas, como moitas veces na arte antigo que vemos cenas, e aquí está Ani e a súa esposa Tutu, que van e facen isto e outro, e se dice isto, cual é o encantamento en relación con isto. Aquí aparece, por exemplo, están sempre él e ela. Aí están a ver, por exemplo, él e ela, onde ele está a jugar a un xogo egipcio, que é o Senet, unha especie como de xadrez. Non se sabe exactamente como funcionaba. Se pensa que o backgammon é o máis semellante que há como xogo ao Senet, e ela está a saudar e ele está a jugar.
quasi voy a adiantarme un poco. Esta imagen, por ejemplo, esta entre otras, es impresionante porque es Ani y Tutu. Entonces él se convierte en un Osiris Ani. Y ella es... ¿Quién es ella? Siempre se dice que era su esposa. Mas esto nos lleva a un problema. Y si la esposa no tenía muerto, ¿qué? ¿Por qué está lá? Y si tenía muerto antes, ¿por qué está lá también? Murieron al mismo tiempo, y como sabían que murieron al mismo tiempo, si el papiro muchas veces se hacía antes de la muerte. Son preguntas que, en plan jornalístico, interesantes de hacer. ¿Y será que no a su esposa? ¿Será que a su alma gemia? Que está siempre, siempre nos acompaña? El de ella de él. Eso es un misterio interesante para resolver. Dentro do poco que se fala de estos temas, y espero no pasar a línea da fantasía, mas dentro do poco que se fala de ese tema, es como si hubiese una imagen na eternidad como o noso antetipo. Está o arquetipo y o antetipo. O arquetipo, digamos, que é a estrela que brilla no alto e que va a guiar, segundo a filosofía platónica, inspirada en Egipto, Platón esteve en Heliópolis moitos anos, a estrela que va a guiar a evolución desa faisca de eternidade que é o noso ser interior, que va a guiar ao longo de tempos infinitos. Sempre va a estar esa estrela guiando esa camiñada. Eso é o arquetipo. Ese arquetipo se refleje no reino mineral, vegetal, animal, humano. O arquetipo reflectido no reino humano sería a imagen perfecta do que nós temos que chegar a ser como seres humanos. Mas a evolución vende antes e continuará después. Entonces, eso é o arquetipo. O antetipo debe ser a imagen, como si no fósemos una imagen nun molde. ¿Cuál é a imagen do molde no cual se forjou a nosa alma? É unha idea moito interesante. Como se outra alma que é a mesma na realidade e que na dimensão máis elevada do ser humano estarían como as dúas numa. Mas quizás esa outra encarna noutros momentos, noutros lugares e se va alternando a encarnación. Ben, aí já há autores que falan disso. Un autor moito interesante, que sei que Rafael gosta ademais, e eu tamén li moito del, que é Ivan Hoff. Ele diz que as almas gemias só se encontran en finais de ciclos de alma, non ciclos do tempo. Como culminación, tipo Romeo y Julieta, tipo... E iso é moito extraño. O sea, o normal é que un está encarnado e outro no. Un está encarnado, outro no. Un está encarnado, outro no. Entón, un fase quasi como de anjo guardián do outro e está presente, en certa maneira, en todo aquilo que é belo, aquilo que é justo, aquilo que é nobre, está como cristalizado. Mas si estuviese encarnado, segundo este personaje filósofo y hermetista, a fuerza de atrasar tal que prácticamente es como no ha evolucionado ya. Ahí ya no ha evolucionado. Evolucionar es un caminar, avanzar, esto es como una fusao. Como pasa Romeo y Julieta, se conocen y morren. O sea, no ha posibilidad de el fin de un ciclo de alma, insisto. En cada ciclo a un encuentro. Eso que le ensina. Entonces, ella, a alma luminosa que nos acompaña, ella tiene que referirse a un elemento divino. Eso es muy importante. Vamos a ver. Esto es una digresión. Vamos ahora a continuar con... Esta imagen está aquí. Vocês ven acá. ¿Todos ven las imágenes? Porque si no, hay dos sitios lá, a otro sitio lá. Que dice, si tienen dificultad y quieren aproximarse, hay otro sitio lá. Pues sé que está... Como hay mucha luz, a luz no deja ver bien.
Sí. Se puede apagar, se puede fechar o... luz, sí. Sí, sí. Ayuda. Curiosamente, quien está allí es siempre él. Él quien está allí, quien está a jugar ao Senet, quien está... O jogo do Senet, en cierto modo, representa as encrucilladas da existencia. O sea, é como xadrez. As escollas que tú faces, os lugares que te levan esas escollas, mas quien joga é él, quien va diante é él. O sea, no por una forma de machismo, quizás también, ¿no? Y ela leva o xistro, ela, por ser unha imagen do eterno femenino, igual que ele é unha imagen do eterno, neste caso masculino, Osiris Ani, ela sería unha imagen de Isis Ani, Tutu, neste caso, leva o xistro leva na mão dereita, que significa que está a crear armonía. O xistro era usado para afastar disonancias en todos os planos de conciencia. Eran unas campañas que sonaban cuando se movía. Ainda existen cosas semellantes. Mas una cosa importantísima é que eles e o profesor Libraga nos advertían eso. Diz, ele, Osiris Ani, e en geral a imagen que están nos papiros a ver o julgamento da alma, este é o julgamento da alma, que está representada por un corazón, e da vida, alma-vida, o sea, a vida que se vivió, o corazón, eles ten o tamaño dos deuses. O sea, eso que vive no noso interior e que lluís da pesalle do corazón e que fica prisionero pela cárcel da vida e do tempo e da causalidade ou fica libre, o sea, o que fica prisionero ou libre, é a faisca divina en nós e por ser divina é filla de un Deus, é como un Deus, é un Deus. O sea, en nós vive ese rayo de eternidad e que se relaciona con o corazón directamente. En certo modo, o corazón, si consigue ele ser dono do corazón e o corazón ser servo de ele, o corazón a conciencia humana, pode chegar á liberdade, senón o corazón ten que voltar a encarnar unha vez e outra vez, como depois vamos a ver cando analicemos este imagen. A pena de mate é a justiza, a verdade, a orden, ¿no? Se pesa con o corazón. Vamos a ver depois eso. Ahora só quero que presten atención ao tema das almas gêmeas e o tema de que os dois son deuses, porque ten o tamaño do Deus. O sea, vean que si se pode Anubis en pé, o Tot, eles ten o mesmo tamaño. É un Deus. O sea, cada un de nós, como dixía o grande filósofo Cyril Rand, cada un de nós, na súa última esencia, é un arquetipo da mente divina como cualquier Deus. Só que, claro, eso está na mente divina, mas o que nos vemos na nosa vida non é iso. Eso está no profundo, mas está. É Deus en nós, non? Bueno, entón, esta é unha pequena digresión sobre as almas gêmeas, que creo importante, pero o facto de que aparece sempre acompañado Ani de Tutu. O papiro de Ani é entón unha das obras de referencia en relación con a vida post-mortem. Mas claro, isto nos leva pues, a varias preguntas. As fases son as objetivas, por exemplo, e tiro do texto, a datação se pensa que é aproximadamente do 1250 a.C. Está escrito en 6 sessões ou pedazos que por veces de 1,5 metros, por veces de 8 metros, que facen un total de quase 24 metros. O papiro foi adquirido pelo Museo Británico, por eso está no Museo Británico. Non sabemos se isto estará a facer esforzo para que devolvan. Isto é unha guerra difícil. É difícil tamén saber o que é o justo realmente, nese sentido, porque
Si no tuviesen estado franceses o ingleses, eso no estaba directamente, desaparecía. En cierto modo les protegían más. Por otro lado, ¿de dónde que ven? Esto es un problema en todos los museos del mundo. Todos los museos del mundo están con pesas de espolio de otras tierras. A primeira tradução foi feita por Wallis Budge en 1895 y algo que muy poca gente sabe, porque esto no es público y no se quiere que sea público, hay que ir ao caso de, no sé si vocês ouviron falar do caso de Om Seti. Om Seti, alguén ouviu falar de Om Seti por aí? Om Seti é unha jovenciña inglesa, cando tiña 7 anos máis ou menos, ou 8 anos, foi con os pais ao Museo Británico. No, se cayó dunha escada na casa, plop, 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 e nada máis acordar, a xorar, e a xorar, e a xorar, e a xorar, e non paraba de xorar, e era como outra persoa, ya non era a crianza, era outra persoa realmente. E os pais estaban desesperados, máis ben, as crianzas por eso son extrañas, e nós temos dificultade de entrar na alma das crianzas, pois aí siguió. E un día, non moito tempo depois, foron a visitar os pais o Museo Británico, estamos a falar principios do século XX. Foron a visitar o Museo Británico e ela foi directamente a unha estatua de un faraón e pues, comezou a facer postazos rituais. E a xorar, e se abrazou os pés da estatua e xorando. Os pais se foron a visitar o resto do museo e aí pasaron 2 horas depois e estaba aí xorando. Bueno, a partir de aí ela se dio conta e sabemos porque a historia se foi tirando do fío, además que ela escribió. Ela comenzou a estudar Egipto, estudar, e ela dicía que sabía jeroglifo e que non era exactamente igual do jeroglífico que se estudaba e ela describía, ela dicía que tiña sido sacerdotisa no templo de Abidos e era capaz de describir todos os detalles do templo, todos. Cuando chegou lá, con os ollos fechados, sin que hubiese fotografías, y aquí está tal, por todas partes. Os egiptólogos no acreditaban, no eran capaces de decir qué está pasando acá. Y bueno, y ela era adolescente, non me lembro que edad tiña, eso aparece na vida dela, de Om Seti. Om Seti era un nome egipcio que tiña. E ela, pues, como pasaba muitísimas horas no Museo Británico, pues, Wallis Budge, que era o responsable, pues ensinaba coisas e parece ser que parte da tradução do jeroglifo de Wallis Budge é feito por ela. O sea, que ela estaba con Wallis Budge e estaban falando con ele e diciéndonos esto se debe ler así, e isto así, e isto así, e isto así. Por eso agora moitos egiptólogos non queren saber máis nada das traduccións de Wallis Budge porque son raras. Mas que sean raras non significa que sean más, quizás son mellores. E toda a gramática de Gardiner e toda a escola de Gardiner que diz que os jeróglifos se leen como sons, nunca como imagens, nunca. No há ningún... Así comeza a gramática de Gardiner, que son unas 600 páginas. Nunca que leer como símbolo ni como imagen ningún jeróglifo. No, eso está prohibido. Ben, son escolas diferentes. E entón, pues, a tradução foi feita por ele, foi publicada, ele divulgou moito, ele escribiu unha obra maravillosa que chamase Os Deuses de Egipto, que é fácil de acceder en internet, porque já non ten dereitos. E o bon é que el, en todos os textos, puña os jeróglifos. O sea, non puña os valores fonéticos, para que a gente vise, estuviese a ver, e ao mesmo tempo puña, se era necesario, os valores fonéticos. E parece ser que a escola a cual pertence, porque cada escola tiña certas variantes, este texto, a escola de Deir el-Medine, e bueno, eso, pues, un pouco elementos de referencias. O libro dos mortos, o chamado libro dos mortos, é a evolução, pensamos, creo que habría que ser máis filósofo en todas as ciencias. O sea, dicer sempre pensamos, creemos, quizás, porque no momento que tú faces afirmaciones completamente categóricas, a xente ya edifica sobre esas afirmaciones e outros edifican e quizás sea un castelo de naipes. En cuanto de outra maneira non se perde nunca a referencia
filosófica. Quizás se haya evolucionado, o si no, es simplemente una modalidad diferente de otros textos que ya se conocían mucho más antiguos. Los textos longos, antiguos, escritos más antiguos de toda la historia. Porque estamos a hablar de 2500 a.C., 2500 a.C., no a nada prácticamente. Y si ya son fragmentos muy pequeños, os Vedas era oral. Se escribió muchísimo más tarde. Los textos indoarianos más antiguos que existen son los hititas. Son los textos más antiguos que los védicos escritos, porque otro fue tradición oral. Entonces, quizás los primeros textos escritos longos, textos sumerios de esa época y anteriores, mas no son muy longos. Quien haya visitado Egipto, o a pirámide de Teti, o de Pepi, o a de Unas, si tiene la fortuna, pues esteve fechada muchos años en obras, están todas las paredes, todas. Hay un libro entero escrito en las paredes. Esos textos que aparecen en las tumbas, los túmulos de Teti, Pepi I, Pepi II, Aba, Meren-Ra y las sus esposas, son llamados textos das pirámides, porque aparecieron las pirámides, simplemente. Son pertenecientes a dinastía quinta y sexta. O primero de todos que encontramos es a pirámide de Unas. O fundador de Nova Acrópole, que sabía algunas llaves de Egipto, también él no decía, que él sabía, pero no decía. Él explicaba algunas cosas. Cuando entró en la pirámide de Unas a primera vez, ficó ahí mucho tiempo, y dice, acá están escritas las leyes do Kybalión egipcio, de manera entrando en los símbolos, no, o sea, en llaves, no una lectura literal de lo que dice, rey Unas, que ficó muy impactado con el texto. Entonces son los textos de las pirámides, textos belísimos, nunca traducidos a portugués, que yo saiba, ni siquiera desde el inglés, pues se podía, si los jeroglíficos fue difícil traducir, pero menos desde el inglés. Textos belísimos, y vamos a ver que son muy semejantes a los textos del libro de los muertos. En algunas cosas repiten lo mismo. Y ciertas asociaciones son semejantes. Ahí hay historia de cómo o faraón se convierte en estrella, o proceso por el cual o faraón se convierte en estrella. Es divinizado. Después vamos a encontrar o un antecedente o otra modalidad, porque digo esto porque el libro de los muertos se pensó que los primeros eran más o menos do Imperio Medio o do Imperio Novo, y leí una noticia de jornal, más allá tiempo, que decía que no, que se encontraron textos muy semejantes al libro de los muertos, no desde las primeras dinastías, más, pelo menos 1000 años antes o 500 años antes de lo que se pensaba. Como si fuesen modalidades, no evolucionado. Siempre se dice, los textos de las pirámides originaron los textos de los sarcófagos originaron el libro de Saída al Maluz do Día. Quizás sí, quizás no. Los textos de los sarcófagos, que también no está traducido, que saiba ao portugués, ni ao español. En España nunca se editó los textos de las pirámides, ni se editó los textos de los sarcófagos. Así vamos culturalmente. Son simplemente una compilación de textos que aparecen en los sarcófagos. O sea, vamos al Museo del Cairo, por ejemplo, y nos encontramos a salas gigantes de los sarcófagos y está todo lleno de textos en el interior, escritos en la piedra, muchas veces no basalto, o escritos de diferentes maneras, todo con diagramas. O sea, los mismos diagramas que aparecen en los papiros, por ejemplo, de Ani, están en la piedra grabados, son, increíbles. Y cada uno de ellos son libros enteros. A suma de esos textos, imagino que son muy semejantes, se consideran lo mismo, fueron editados originalmente en 3 volúmenes de unas 300 páginas cada uno. Maravillosos, sublimes. Claro, sublimes para arañar un poco a poesía y a filosofía que podemos intuir un poco, porque eso es una ciencia en general que nos no conocemos. Y finalmente, os múltiples, y de este sí que a muchos también,
libros dos mortos, que há moitos fragmentos, non hai ningún que sea entero, ni siquiera o papiro de Ani está entero. O papiro de un Nefer, há moitos papiros en moitas épocas históricas, até escritos ya en demótico, creo lembrar, o sea, escritos desde hieroglífico, hierático, demótico, porque até nas épocas romanas até aínda había elementos asociados a estes libros. Qual é o significado do libro? Pois sempre se pensa que é funerario. O sea, de facto é funerario. Mas tamén podemos dizer que unha catedral é funeraria, porque se enterran os bispos, os reis, e está cheio de túmulos. E se nós non coñecésemos sobre a religión cristá ou católica, chegamos a unha catedral e digamos, era un túmulo gigantesco. Non é un túmulo gigantesco. É un lugar sagrado que a xente usa para querer ser enterrado no sagrado. Entón, con os textos do papiro de Ani ou dos diferentes papiros do chamado Libro dos Mortos, tamén é difícil saber. Eles coñecían estes textos antes de morrer ou eran reservados só para... Eso non se sabe. Para o momento da morte. Pensen que as cousas obvias nunca son escritas. O sea, aquilo que todo o mundo sabe nunca é escrito. Claro, cuando muda a civilización, como non está escrito, non sabes cousas moito básicas. Entón, eles coñecían estes textos antes, só coñecían os sacerdotes, cualquier persoa culta, o sea, da liña política do escribas, todos os cargos políticos da administración, todos eran formados nas chamadas casas da vida, ¿no? Per ang, que geralmente funcionaban anexos aos templos. E aí aprendían o jeroglifo, aprendían a ler, aprendían... Entón, a xente culta, da elite gobernante, que geralmente a xente culta era da elite gobernante, sin ter que ser de familia real, a xente culta coñecían estes textos? Ou só sacerdotes especializados en facer? Eu penso que sí coñecían. Eu creo, por psicología, por elemento de comparación psicológica, que estes textos eran coñecidos por todas as persoas cultas e eran libros de reflexión, o sea, libros de estudo até, e que algúns deles eran compilacións de ensinamentos como dicen, ¿no? Este texto foi encontrado diante da estatua de basalto e escrito en pedra preciosa tal, e foi transmitido, o sea, que non eran textos únicos, moitas veces eran compilacións de textos que se usaban con un valor religioso, sagrado, funerario, más que eran textos de diferentes épocas, que eran armados, digamos, armados nun corpus. Como sabemos, por algúns dos textos, que encontramos a referencia. Este texto foi encontrado há 1000 anos, no século tal, o que significa que era un texto independente do Libro dos Mortos. Entón, será que na realidad eu quero pensar así, que este era un libro de estudo, con os papiros até, de estudo da xente para tentar comprender os misterios do invisible. É unha especie como de libro iniciático, ou libro de filosofía iniciático. A xente chegaría a profundidade que tivese a súa alma ou as chaves que tivesen para interpretar. Para unhas persoas sería un tratado de sumo coñecimento, aí estaría prácticamente todo, e para outros estarían algunhas ideas das que tiñan aprendido nas escolas da vida, nas casas da vida, desenvolvidas, e algunhas delas estarían moito poetizadas ou moito simbolizadas, e a xente podría descifrar a idea, non estou a falar de sistemas criptográficos, sino já máis elementos de ideas, e poder, con esas ideas, reflectir sobre a vida. Cuando eu me propus facer este curso foi nese sentido, nada máis. Además, aparece no texto, ¿no? Vamos a tentar facer un pouco de filosofía e reflectir filosóficamente sobre algunhas das cenas, o sea, primeiro un pouco de introdução sobre o conteúdo geral e depois sobre algunhas das cenas que aparecen e tentar, usando símbolos e até usando as comparações, tentar ver un pouco máis alén do que está. Então, eu penso que eran libros de iniciación. Ou, en todo caso,
que no eras de iniciación, más que podían tener gente que no fuese iniciada, porque estaba velado por símbolos, estaba encriptado, con lo cual no hay problema que se teña. Igual que o Génesis bíblico, si nos estudos das escolas rabínicas ou das escolas de Cabala, e até as escolas de Cabala saben o que saben, non saben todo. Quizás sabían moito máis há 2000 anos, agora ya non saben todo, e se saben, saben o que saben. Mas, e que, en certo modo, formase, as persoas cultas pudesen reflectir sobre o mundo oculto, o mundo invisible, e todo eso que le reflectiesen después sería vivido post-mortem. No sentido de que Platón, y vamos a usar Platón porque a filosofía de Platón é quasi como unha explicación filosófica da filosofía egipcia en moitas cousas, Platón fala precisamente de que o que sucede na morte e o que sucede na filosofía é o mesmo. O sea, os dois son formas de separar a alma do corpo, ou a mente do mundo emocional. O sea, son formas de separar a conciencia do mundo das sensações. A filosofía o que quere beber nas ideas primeras, afastando todo o vínculo que se ten con conceptos feitos en base ás sensações. Pensen que o 98%, por dizer algo, dos nosos conceptos están formados en base ás sensações. Nacen das sensações. Sí, que literatura, poesía van formando conceptos, más tradiciones, costumes, más todos estos elementos ven generalmente de relaciones con elementos tangibles, corporais. E Platón dice que a filosofía o que quere o uso da mente, a mente corazón, para tentar ir vendo por degraus as cousas cada vez máis como son en sí propias e non como parecen. En base a unha ciencia e en base a unha teoría. A palabra teoría en grego significa contemplación, en base a unha contemplación, unha visao da alma de algo, en base a un diálogo, en base a unha sesis, en base a degraus feitos por ideas, por raciocinios, e finalmente unha contemplación que é o que ten máis que ver con os misterios. O sea, a contemplación do filósofo é equivalente á vivenza dos misterios, só que de feito de forma individual. Entón, en certo modo, quizás estos eran textos que a xente estudaba, reflectía, dialogaba, quizás non falara demasiado, porque non son textos para facer demasiados diálogos. Eu estaría expulsado de unha escola sacerdotal facendo demasiado diálogo de isto, mas tamén o tempo mudou e cada un faz o que cree que debe facer. Porque há cousas que se fala demasiado se perden. O sea, é como falar do tu amado da tu amada. Eso é absurdo. O sea, quen fala do amado ou amada está loco. Do amado e da amada e do que máis amas, que tan sagrado que está dentro do corazón, non se fala. Os egipcios tiñan claro eso. Dicía, há cousas para a lingua e cousas para o corazón. O sea, e as cousas que son só para o corazón é mellor non falar delas. Porque falando estás abrindo a porta do santuario e va a tocar a materia, é moito difícil que fique completamente limpo. O problema de facer filosofía con textos sagrados tamén é ese, mas por outro lado, non tendo ya acceso aos misterios egipcios ni aos misterios con mayúsculas, a única maneira quizás que temos é desa maneira, sabendo que eso pode inducir a erro e geralmente induce ao erro. O sea, os estudos destes textos sagrados, sea de forma académica ou de outras formas, é moito difícil que non se percan en fantasías, porque ou se ten a ciencia ou non se ten, e se non se ten, é fácil entrar na fantasía, e a fantasía depende de como está a nosa mente feita. O sea, que eu penso que eran tratados de iniciación. O sea, estaban a describir operações do mundo oculto en moitas salas de interpretación, mas algunhas delas é como cando lemos cualquier gran libro. Cualquier gran libro podemos aproveitar máis ou menos dese libro. Un sabio lee, non sei, o Vishnu Purana, ou lee algún texto sagrado, ou lee cualquiera dos textos que forman a Biblia, e
vamos, eso es un universo, es un mar de ideas. Nos leemos y podemos captar algunas ideas. Entonces, yo pienso que serían textos que serían accesibles y yo llego a acreditar que a gente tiña, os papiros que tiña, y después levaba ao lugar da morte e ficaba enterrado, igual que nos gostaríamos ficar enterrados con un libro que tuviésemos amado y estudado y reflectido durante toda a vida. Si non é así, non importa, porque de todos modos eran textos que falan do mundo oculto, sella post-mortem ou sellan intra-vida. Porque post-mortem e intra-vida, para a mentalidade egipcia, é o mesmo. O sea, intravida significa na dimensão oculta da vida, é o mesmo que quando a vida deixa de ter unha função asociada ao superficial e entra no profundo, son as mesmas verdades e os mesmos símbolos. Bon, feita esta aclaración, como vamos? Vamos ben? Comeza a doler a cabeza ya. Aguantamos media hora máis? 20 minutos longos. Venga, media hora. Vamos a, de esta primera parte, vamos a pasar, que ha sido introductoria, pasamos, primera clase, Constitución septenaria. Esto es muy importante. Hay muchas formas de abordar a natureza da realidad, do real. En las diferentes escuelas de misterios, eso está en la Wikipedia, ¿eh? No es nada secreto. Curiosamente está mencionando obras de Fernando Suárez, do profesor Libraga, obras teosóficas, obras de Blavatsky. Es un texto que encontré, está en español, más bien, español y portugués son muy semejantes. Muchos de vosotros son estudiantes da Nova Acrópole. Me gustaría saber, que levanten a mão os que son estudiantes de Nova Acrópole, que ya fixeron, ou foron estudiantes. Entón, os que son estudiantes ou foron estudiantes coñecen o esquema da Constitución septenaria. Muito básicamente, y por no extenderme, hay muchas formas de tentar aproximarnos ao real. Todas esas formas van a ser acompañadas de una comprensión geométrica, porque cuando las ideas son muy abstractas, la única forma de acceder a ellas es a través de la geometría. Ainda que a imagen no está acá, a imagen pues, tenía que ter trazido, arlasado, por ejemplo, corpo, alma, espíritu, están a ver acá, se ve, ¿no? O sea, podemos dividir a división clásica, que aparece en casi todas partes, en tres: corpo, alma, o psique y espíritu. O sea, soma, psique y nous. Esa é a clasificación que tenían los griegos, na Roma, no cristianismo. O cristianismo a partir do século IV cometeron a aberração, tiña o seu sentido, mas pelos frutos non son moito bons, a aberração de dizer o espíritu é de Deus, o espíritu non é noso, con lo cual ya ficamos sin espíritu. O sea, o espíritu ficou en Deus, Deus ficou fora e non ficamos como corpo e alma. E ficou a constitución humana como corpo-alma, mas nos primeiros tempos do cristianismo era corpo, alma e espíritu, que era o sistema grego, o sistema romano. A outra forma de dividir o ser humano, que sería en 4 y en 3, o sea, en 7, 4 más 3. Porque o número 7 é un número moi especial, as 7 cores do espectro, os 7 sons de unha escala musical, siguiendo cánones numéricos, armónicos, os 7 buracos que temos no cráneo asociados aos sentidos, os 7 planetas astrológicos, etc., etc. O 7 é un número que non se deduce fácilmente, porque de onde que sae? O 5 sae fácil, o 10 tamén, o 20, son sistemas que se usaron moito na antigüedade, o 5, o 10 e o 20, dos dedos dos pés. Mas o 7, e no en tanto vamos a encontrar en todos os textos antigos o 7 e o 7 e o 7 e o 7 e o 7 por todas partes. Entón, evidentemente, había unha conciencia de que o 7 era un número importante. Dícese que é o número que ordena todo o que existe no noso sistema solar. Eso dicen certos textos esotéricos. É o número rei do noso sistema solar. Que en outros estrelas, sistemas solares, ten outro número rei, ni idea. Se diso é o número rei que organiza o noso sistema solar, non se dice organiza outros. O sea, todo o que existe pasa a través do 7.
para nós. O sea, o sete sería rige a natureza. Todo pode ser, todo é naturalmente estratificado en sete. Os sete sistemas orgánicos, as sete formas de dividir os osos, por exemplo, que se estuda un pouco na anatomía esotérica. E ese sete é, básicamente e rapidamente, son dimensores do real, son como almas, o como dimensores de unha unidade, bueno, máis que se rompe esa unidade, o sea que, polo tanto, son diferentes elementos. Son como almas diferentes ou elementos dentro de nós, que na vida están unidos e tras a morte, algúns deles se separan, outros permanecen unidos, e tras unha segunda morte, que en quasi todas as religións antigas se fala de unha primeira morte e unha segunda morte, o sea, se faría outra separación. Entón, son o físico, comenzando pelo máis denso, o corpo físico, máis a parte etérica que dá o campo de forzas que permite a unión electromagnética ou magnética de todas as energías de cohesão de todo o corpo físico. O corpo vital, que sería a dimensão na cual están os chakras, e na medicina indiana se fala moito diso desde há miles de anos, de todo un corpo vital, que está asociado ao físico prácticamente de forma indisolúvel, ou quasi. O emocional ou astral, que sería a dimensão onde moran as nosas emoções e é o que a nosa consciencia recoñece como corpo. O sea, para a nosa consciencia máis interior non ten ninguna relación con o corpo físico. A ten a través do astral. Por qué? Una persoa pode estar a sufrir, alguén que está a torturar, e se a persoa está hipnotizada ou está... Si está hipnotizada, non sente nada. O sea, todo ten que ser sentido a través da emotividade, se non, non é sentido. Perceben? Ou unha persoa con un grande poder, ou non só, a xente, en certos hospitais, poucos, onde a xente que se opera pasa por un curso de hipnosis, o sea, de autohipnosis, que non hai ningún problema. O problema é que te hipnotice outro, que non sabe o que va a pasar aí depois. Mas autohipnosis non hai ningún problema. De xente que se autohipnotiza e se facen as operações sin anestesia. Son varios os hospitais no mundo onde se faz eso. Eso non se aprende en un día. É necesario 2 ou 3 meses de exercicios progresivos, mas non hai que ser un iniciado para facer eso. Cualquier persoa pode facer. Ainda para dar a luz, a mulleres que estudan eso para dar a luz. E eu coñecí unha membro de Nova Acrópole que era hipnotizadora, era psicóloga e se tiña especializado en hipnosis ericksoniana, que digamos a hipnosis legal que existe dentro dos ámbitos académicos, e ela dicía que o su mestre, ela non facía máis que o su mestre se facía operações, necesitaba media hora de... E chegaba lá, non chegaba dormido, chegaba acordado, estaba con os ollos abertos e notaba ligeramente que estaban O sea, que as cousas do físico non nos tocan se non pasan pelo, mas pasan, claro, pelo emocional. Ese emocional, o hierólifo é este, que é importante, é o K, e se traduz como duplo. A palabra de facto significa duplo, que son dos brazos así. Esa famosa estatua, que non teño trazido, esa imagen dun K que aparece que está no Museo do Cairo en madeira, que ten a estatua do K do faraón, e ten ese hierólifo encima da cabeza. Ese é o K, é o duplo. Ese duplo é unha especie como de condensado de forzas estelares, por eso é chamado astral. Ten luz propia, ten vida propia, é onde va o eu no mundo dos soños. Só que no mundo dos soños está todo fragmentado completamente, mas... E eles daban, como moitas outras escolas, a tibetana, por exemplo, etcétera, a posibilidade das persoas já iniciadas no misterio de poder separar a vontade do corpo do K e poder traballar con o K directamente. Está asociado con o elemento ar, terra, agua, ar. E depois por cima está o fogo. Son elementos alquímicos, non son elementos físicos.
Son estados de conciencia. O fogo, que é a mente concreta, a mente de desexos, que en sánscrito é chamada kamamanas, e que na Constitución Centenaria que estamos a ver é chamado Ab. E en algunhas versoes aparece como o corazao. O corazao é o noso fogo interior, é o que está no medio de todas as coisas. Só que sobre isto há varias versoes, depois vamos a ver as varias versoes. O corazao na filosofía egipcia, o corazao Ib, o Ab. Wallis Budge chama Ib, agora se diz Ib, bueno, é a conciencia humana, o sea, é a sede da conciencia humana, é o testimonio moral, é, digamos, onde se facen todas as escollas importantes na vida, onde se deberían facer, e onde está realmente escrito a nosa alma e o noso karma. O sea, karma é unha palabra indiana, mas ben voy a usar, porque ya é moito coñecida, o sea, a nosa predestinación está escrita no corazón. Os egipcios deron moita importancia ao corazón. O profesor Fernando Soares, que foi discípulo directo do fundador de Nova Acrópole, dio a varias semanas, veio de Francia a dar un curso en Oeiras, non sei se alguén de vocês esteve, que é chamado, é a doctrina do corazón, a doctrina do corazón en Egipto. E entón, o corazón é moito importante. O sea, Tajotep, por exemplo, dicía, sigue o corazón sempre, sempre, sempre. O corazón ten a resposta, ten a solución. O corazón non é emotividade, non é sigue os sentimentos, as emoções. Por veces seguir as emoções pode ser un desastre total. E até os sentimentos, se non voan demasiado. Mas se é o corazón conciencia. Se non se sigue o corazón, sempre a persoa se arrepende. O sea, podemos quase facer un axioma. A vía do corazón é a vía que, cando non é seguida, a persoa se arrepende a corto, medio e longo prazo. Porque pode haber decisiones que son emocionais que nos arrependeríamos a corto prazo, mas a medio e longo estaríamos satisfeitos. Mas se a corto, medio e longo prazo dicemos erramos, cometimos un erro. Eso é do corazón. ¿Ven a diferencia? O sea, non é emocional, é mental, é a mente. E é onde están a nosa liberdade de escolla. Por eso é a sede da moral. O que dicían os egipcios é que este corazón Ib ven de Nut, o sea, ven da deusa do seu. O sea, que é eterno. Simplemente tenta ser purificado, sufre, se purifica, pelo tanto, e retorna ao mundo celeste, é pesado na balanza depois da morte, e segundo a pesaxen, ten que voltar, si non é puro, como les dicen, repiten 3 veces a palabra puro, que debe ser bastante difícil, retorna a terra. O sea, é tragado pelo monstro devoracorazoes, Ammit, que vamos a ver depois. Eso significa que é tragado pelo esquecimento, pela dor, é tragado por ter que encarnar de novo na existencia. Con todo, o sea, meterse dentro da materia e no esquecimento e matrices de dor, evidentemente. Entón, ese corazón Ib é celeste. Eles falan de 2 corazones. Un é o Hat, o corazón Hat, que representan como a parte de diante dun león, ven? Os brazos e a cabeza. E eles dicen, o meu corazón Hat, que é fillo da terra, o meu corazón Ib, que é fillo do seu. En certo modo, pelos textos, vamos a ver, do papiro de Ani, vamos a ver que na realidad ese corazón é de nós. O sea, cando digo de nós, é unha palabra moito difícil de dizer,
Pero digamos que dentro de nos existiría o eu absolutamente divino, que quien no texto aparece como Osiris Ani. Entón, o corazao é daquelo que é absolutamente divino en nós, é posesao del. Ah, se foi. É un rayo, menos mal, que leva moito tempo, non leva moito tempo, non? É un rayo, é como se fose un rayo, facendo comparações nos textos tibetanos, se diz que é unha faisca desprendida da estrela. É unha idea moito bela. É como se a estrela fose o noso Deus interior, aquilo que va ao longo da infinitude, e a faisca desprendida e que entrou no reino de Maya, dicen os textos tibetanos eso, é a faisca desprendida que entrou no océano de Maya e é arrastrada pela estrela. Ven? Unha faisca que está unida por un fío con a estrela, mas a faisca entra na lama, mergulla e, en certo modo, a estrela fica prisionera pelo facto de que está na lama unha faisca dela, a súa filla, o seu fillo, que é o corazón. Ese é o sentido. Entón, é o eu o que, en certo modo, porque aquí há matices moito delicados, mas en certo modo é o eu que reencarna. É a parte de nós que entra na vida, na existencia, e unha parte que nunca entra, que é a estrela. Depois vai a ver que non coincido completamente con este esquema, ainda que basicamente sí, ahora vamos a comparar. Atención tamén que esta divisao aparece correlacionada con outra da India do Vedanta, que en síncoma é exactamente igual, e se explica exactamente as correspondencias. Por cima estaría unha mente pura, que manas, todo o que dix antes de camamanas, na realidade de manas, camamanas, manas, porque é moito difícil separar. O que estou a falar antes é dos dois unidos, da mente pura e a mente de sello, pois serían como unha esfera, así comparada en algunos textos, como unha esfera. Os egipcios mesmos, parece que nas escolas internas facían eso, comparaban a mente con unha esfera, con a cual a parte mergullada, eso dicía o fundador de Nova Acrópoli, a parte mergullada é a parte mente de desellos e a parte non mergullada é a mente pura. Esa é un pouco a idea. Entón, a mente pura está asociada a unha especie como de anduriña, falcón con cabeza humana. Por certo, que no Museo de Múnich, o Museo Egipcio de Múnich, fueron unha reunión europea de Nova Acrópoli lá, no ano pasado. Si van a Múnich, non deixen de ver o Museo Egipcio, que é dos mellores do mundo, pelo pedagógico. Ten unha estatua en plata de un Ba, que é algo increíble. É increíble, é increíble. Entón, o Ba é o páxaro anduriña, o falcón anduriña, cabeza humana. Realmente a alma divina en nós, más que encarna, más que nós non temos moita conciencia dela. O sea, cando digo nós, quen somos nós? Os que temos sensações, os que temos emoções, os que temos problemas. Toda persoa humana ten que ter algún problema, senón que non está viva. Eso somos nós. Mas unha parte de nós que, si ser estrela espiritual absolutamente divina, é aquela que é como unha ave dentro de nós que non ten conciencia deses problemas, non ten conciencia das dores que temos, das dificultades, de todo asociado á materia, mas que quere ser liberado, quere voar. O sea, todos en nós temos un páxaro dentro do peito que quere voar. E ese páxaro non quere saber nada dos nosos problemas, non nos importa. Tú tens tus problemas, eu quero voar. O sea, si non tens diñeiro, si te abandonou a muller, o esposo, a mí non me importa, é que non me importa. E é bon chegar a ter noção de que eso vive dentro de un. Porque cando se den situacións dramáticas, si somos capaces de sentirnos máis eso do que outro, digamos que a dor fica minimizado. Non sei si... Isto sería como en... Si vocês coñecen o Quixote, Quixote escrito por Cervantes, está Alonso Quijano, que é a persoa, e o Quixote, que é aquilo que nace nel como idealista. E que non sabe nada do outro. É curioso. O Ba non sabe nada
do noso eu pessoal, non sabe nada. É unha cousa curiosa. E iso se pode chegar a ter unha intuición clara de que é así, por veces. Mas se aparece en nós, dá sentido, vida, dá orientación, o enche todo de vida, encontra a solución de todos os problemas, é eternamente joven, é aquilo que en nós é eternamente joven, e non hai edade para él. O sea, esa mente pura, ese manas, ou ese páxaro da alma, pues é aquel que, cando morra, va a ser liberado. Ou con a filosofía va a ser liberado, ou pode ser liberado. Ou va a estar sempre na jaula, pois está no mundo dos sentidos e da materia, mas va a ter consciencia de que ele é un páxaro que voa e está esperando un momento para poder ser liberado. É a mente pura. Por eso, as anduriñas non se poden posar no sao. É unha idea curiosa, Você sabe que se unha anduriña se posa no sao, non consigue levantar voo. Por eso eles sempre están no alto. Faz unha niña no alto, fican no alto. O sea, unha anduriña no sao, que eu saiba, non consigue remontar voo. Entón, é unha boa metáfora. É aquela alma en nós que non pode estar no sao, sempre ten que estar no alto. E se está no sao, morre. O sea, deixa de estar presente, non pode morrer porque é inmortal, mas deixa de estar presente neste plano. Por cima estaría Depois voy a facer algún matiz sobre isto, porque há pequenos matices. Bueno, un matiz importante é que diferentes escolas en Egipto fixeron diferentes constitucións da alma, non é unívoca. Isto é en concreto da escola de Tebas. Na escola de Tebas se usaba este esquema. E o papiro de Ani está asociado a esa escola. Mas há moitos elementos da constitución da alma humana que non están neste esquema e non sabemos como entra a correspondencia. Por exemplo, o REN. O REN é o nomen. Que significa exactamente o nomen da alma? E é importante, evidentemente. Onde que está o nomen? Isto non é tan fácil como dizer aquí está a tebana, aquí está outra forma e vamos a facer así. Non, porque estos poden ser imágenes en varias dimensões. Non encaixan así de forma tan fácil e tan plana. E há outros elementos en los textos egipcios que non se sabe a correspondencia. Por iso, Blavatsky, no século XIX, dio esta referencia. Na Doutrina Secreta, ela foi a primeira que estableceu as correlações dos planos. Mas, claramente, é unha escola, há moitas. Ela propia diseñaba esa constitución escenaria de maneiras diferentes por veces e aparentemente por veces irreconciliáveis. Porque tamén, ela cando escribía, non era isto é así, sino este é un desafío para ti, a ver si es capaz de establecer as pontes. O que ela escribía non era para aprender, era para reflexionar sobre isto e encontra por que isto se contradice con o que dis 3 páginas antes. Porque se contradice aparentemente. Depois temos Budi, ou a luz espiritual, que podemos chamar intuición, que é un rayo de eternidade, eso é un rayo, ese sí que non entra en nada que teña que ver con a personalidade. Que é chamado Aj, o Re, o Cheibi, e é representado por un ibis crestado. O concepto Aj en Egipto é un concepto que significa luminosamente eficaz. Unha idea curiosa. O sea, todos nós, cando facemos algo luminosamente eficaz, en ese momento teríamos o Aj en nós. É unha idea curiosa. O sea, fuimos precisos, certeros, fixemos ben, a nosa vontade foi luminosamente bondosa, gera frutos para a eternidade. Eles dicían, aquelo que nos gera frutos para a eternidade ven de Aj. É unha idea curiosa. O sea, todos nós temos faiscas de momentos na nosa vida onde aquilo que fixemos, o fixemos é como se fose selado pela eternidade. Como se hubiese un selo que isto ficou para sempre. Ninguén te pode roubar isto. Isto é unha certeza que ficou na tua alma para sempre, para sempre. Por eso almas que cando encarnan parece que ten a lesao aprendida e non meten
o P en buracos e outro va metendo, ou vamos metendo P en todos os buracos. O sea, debe haber esas vivenzas do que he aprendido para sempre, o he feito aquilo que se faz de forma totalmente luminosa fica para sempre. Non sei, imaginen un poema de un grandísimo poeta, un texto de Shakespeare, non sei, de Mendelssohn, O soño de unha noite de verán, tan maravilloso, o ballet, unha escena musical. O sea, no momento que o artista fez eso, estaría en un estado de conciencia completamente inspirado e iso é así. Eso fica para sempre. Pelo menos para un ciclo enorme de tempo. É a bella historia. Se pode perder a partitura, se pode perder o libro, se pode perder... Mas de algún modo está lá. E a persoa se leva eso, a alma que fez eso, se leva eso como a grande conquista. Entón, os egipcios, cando se facía algo desta natureza, dicían Oaj está en él, agio en él Oaj. Ou é un ajú. É unha visada mística que o profesor Libraga recuperou cando el diz, o fundador de Nova Acrópole, cando diz un acto místico é un acto realizado con boa vontade e eficacia. É exactamente o mesmo concepto. Cuando há unha vontade luminosa, bondosa, generosa, espiritual, e cando o que faz esa vontade é eficaz, o sea, non faz cualquier cosa feia, mal feita, sino que faz o que se debe facer, cando se debe facer, como se debe facer, da maneira que se debe facer, há como un rayo de luz que atravesa o espazo e iso fica para sempre. Por eso, cando dicían os egipcios o Egipto eterno, cando dicían os romanos Roma eterna, ou cando dicía estos, os factos do faraón vivirán 1000 millóns de anos. No, tanto, na nosa terra, desde logo, no. No, esa é a cuestión que na nosa terra, no. Mas há unha especie como de terra mental pura, onde eso fica grabado, escrito para sempre. Ese sempre pode ser un ciclo enormemente longo de tempo, que está asociado á propia natureza da alma. Ese é o concepto de ajú. E depois estaría a vontade, mónada, o atmu. Ese atmu é o mesmo que atum. É outra forma de ler o nome de atum. Atum é, digamos, o ser puro. Aquilo que origina todo o proceso de creación do cosmos. Depois é identificado con Ra, depois. E se converte no sol que gera todo o que existe. Mas é anterior. Ele era representado por un obelisco que nace das aguas primordiais. O sea, están as aguas primordiais de Nun, que é onde están as potencialidades de todas as coisas e que están aínda en todo, é o caos. E cando as coisas se desfacen en pedaciños e máis, en certo modo retornan a unha condición homogénea. Esa condición totalmente homogénea que se tenta evitar en cuanto que se facen pirámides. O sea, a idea é a seguinte. Temos un mundo de orden. Todo o que existe e se mantén vivo é porque existe unha orden nele. Sella unha bacteria, sella un virus, sella un ser vivo, sella unha civilización, sella unha estrela, sella o que queran. O que existe é porque é unha unidade orgánica. No momento que perde esa orden, comeza a ter un cancro, ten orden. É básico, é a expresión máis pura do caos. E, no entanto, ten un sistema de orden, senón non podría desenvolverse e crecer. E iso que para o organismo é exactamente a expresao do caos, das aguas do caos. Entón, todo o que existe ten unha forma de orden. Ese orden, cando as cousas, en fin, ten unha existencia natural, vamos a ver, un pouco elevada, por o exemplo anterior, ese sistema de orden é como unha pirámide. O sea, a pirámide representa simbólicamente a vida ordenada do que sella, dunha bacteria, dunha célula, dun átomo, de unha civilización, de un país, de unha institución, do que queran. Sempre esa estrutura de orden é como unha pirámide e ameazada pelas aguas do caos. O sea, está rodeada de agua. O símbolo da pirámide non é completo, sino está rodeado de agua. Posiblemente a grande pirámide estaba no inicio rodeada de agua. Non sabemos a da pirámide, a grande pirámide, ni della. Se pode especular o que se quera, non se sabe. Eso non ten jeróglifos, ten signos feitos así rapidamente con o nome de Keops,
y no há nada vivo que se possa datar, e se há, non se tira. E se há tamén non significa que sea tan antigo, pode ser a posteriori. Nas tradições esotéricas se diz que a Grande Pirámide é muitísimo máis antiga do que se diz, mas moito, moito. En todo caso, a pirámide se diz que estaba rodeada de agua, como se sabe que a esfinge estaba rodeada de agua, ou pelo menos recibía agua na fronte. Porque a aerosol que tiene a esfinge está probada por geólogos expertos que é un aerosol de mar, de agua de mar. Entón, o símbolo da pirámide non é completo se non está rodeado de agua. Entón, en certo modo, todo o que existe como un barco ou como unha pirámide que resiste o embate das ondas ou como un barco que fluctúa nas ondas. Por iso, o rei da creación, que é Ra, está sempre no seu barco ameazado por Apap. Apap é a grande serpente da oscuridade, da materia, dos eclipses, que tenta tragarse o sol, e o sol ten que manterse fluctuando nas aguas da existencia. Eso existe sempre, en todos os níveis. Existe no ser humano. O ser humano ten que facer sobreviver a esa estructura interior en medio das aguas do caos que nos rodean continuamente. Entón, o máis elevado de todo sería Atum. E Atum surge como un obelisco das aguas primordiais. As aguas primordiais non son más. Para nós son más. Mas non son más intrínsecamente. Digamos, é a condición da existencia onde están todo o que existe está en potencia. De maneira que todo debe ser destruído para que os outros elementos que están en potencia posan surgir tamén. Se entende? Se nós vivésemos sempre sería un desastre completo. Como íamos a ser mellores? Si geralmente, a medida que pasa a edad, somos cada vez peores. Non é certo? O joven é idealista, é generoso, é bondoso, de forma natural. Non ten que facer grandes esforzos para iso. Bueno, a partir de certa edade hai que facer grandes esforzos para ser bondoso, generoso, luminoso. Pois imaginen que vamos avanzando no 20, 30, sino 100, 200, 500 anos, seríamos terribles. Terribles. Entón, temos que poder ser mellores. Para poder ser mellores, temos que retornar de novo ao sello primordial. E así todo é probada, a súa existencia é probada pelas aguas primordiais. Eso é unha mentalidade que está en Egipto continuamente. A orden que permite sobreviver ás aguas primordiais chamase Maat, representado pela pluma da avestruz, que é o que se pesa no corazón. Eso a orden, verdad, justiza. As coisas existen en cuanto que son depositarias da orden, verdad, justiza. Cuando perden esa relación con a orden, verdad, justiza, son ameazadas pelo caos y van a ser destruidas pelo caos. Esos son conceptos básicos. Ahora vamos a ver esto y hacemos una pausa. E a pesaxe do corazón do difunto. Acá vamos a ver o que vimos antes, mas con ligeras modificações. Entón, o Atmu, ou esa condición que é como Deus, estaría representada por Ani e por Tutu. O Hat estaría representado por esta imagen. O sea, digamos que no pesaxe do corazón do difunto ven todos os elementos que conforman o ser humano. O sea, aí están todos. Desde o vigilante, que como un Deus, e que é un testimonio, juiz e espectador silencioso. Non pode agir. Esa parte de nós é un vigilante, como dicen os textos egipcios, de ollos ardentes. E sempre está a esperar, a ver, en nós. Quien ten que agir é o corazón. Entón, isto sería, dentro deste esquema, e según explicaba neste caso o profesor Libraga no libro de Tebas, dedica un capítulo só a constitución centenaria en Egipto, sería a parte de nós que un tijolo da existencia. É curioso, porque isto é a parte superior dun templo, mas isto é unha pedra negra, ademais. Está claro que é unha cor preta. É a pedra negra dos alquimistas. O sea, é o cubo de materia do cual está todo feito no universo. Nós, na parte física, somos un pedazo do mundo. A materia que nos conforma é o mundo, é do mundo.
é unha pedra cúbica. Se imaginan o mundo entero como unha grande pirámide, simbólicamente falando, non somos unha pedra, físicamente, mas que ten unha certa consciencia humana. O sea, o noso corpo ten consciencia propia e unha consciencia semellante á humana e que é independente do ser humano e da consciencia humana. O sea, vocês terán experimentado ya alguna vez con algún familiar ou con algún coñecido ou algún que por veces ou cando as persoas están moito próximas da morte, a persoa é outra, mudou, ya non ten ollar, perdeu a luz no ollar, ya non pode falar de nada elevado, é como un pequeno animal, no fondo. E non, claro, cando a persoa non coñece as causas de iso, a verdad que é terrible, ¿no? ¿Qué pasó? No, que pasó é que o su principio luminoso ya se fue. O sea, e está a consciencia do corpo, a consciencia do corpo é un bicho que va a morrer, mas que quere sobreviver. E está. No é outra. Igual que si nos vamos a lanzar de un avión, por más que nos esforcemos, moitas veces o bicho non quere. O sea, o animal, a consciencia do corpo fala sosiña, entende as cousas sosiña, vive sosiña, quere sempre imporse a consciencia mental, sempre, sempre, e é imposible ser totalmente dominada. O sea, por eso é un pedazo de materia, unha pedra negra, mas que está con unha pequena cabeza humana, ten a súa propia consciencia. Cando unha persoa moitas veces está sob anestesia e se recupera da anestesia, quizá vos já ten experimentado eso con algún familiar ou algún coñecido, vocês poden estar a falar con a persoa, primeiro van a ver que a persoa é rara, o sea, que non é a persoa que vocês coñecen, é como outra. E depois falan ou ven certas coisas e depois cando falan con a persoa, cando já recupera a consciencia propia humana mental, non se lembra de nada. A persoa non estaba lá. O sea, o ser humano que con o cual nos temos relacionado non estaba lá, o que estaba era o corpo, con a súa consciencia propia. Eso a cabeciña, que ten consciencia propia. E moitas veces se diz que en doenzas longas se pode ir antes quero dizer unha semana antes ou uns días antes, se pode ir. E a persoa ainda está ben, quer dizer, ainda non está a morrer, non faltan un día para que morra, pode estar unha semana antes, mas ya non está a persoa, a alma se foi. Se foi, quizá non foi cortada, mas ya non está presente. Con lo cual non pode ser atribuído nada do que faz nese momento, debe ser atribuído á persoa porque a persoa ya non está. Como se sabe se está ou non está? Ollando os ollos. O sea, si os ollos son 2 buracos, non está. E é fácil, non hai unha expresa humana, ten unha expresa animal. Así somos todos nós, quer dizer, se se va os principios máis luminosos nosos ou fican fora, o que fica en nós é o animal máis astuto, e que non quere morrer. Nada no mundo quere morrer. A alma, como sabe que non va a morrer, non ten problema. Mas como ele non ten esa consciencia clara, é o hat. Ahora, a explicación que faz o profesor Libraga, el, aínda que dis que o corazao é a sede da consciencia moral e en certo modo está ben no esquema anterior, mas desde outra perspectiva, o corazao é o recipiente onde está a vida que vivimos, con todos os valores, todas as imagens, todos os elementos certos e errados. Como se fose, ele representaba no corazao como un cáliz, como unha especie como de recipiente, cáliz. E o sangue sería a vida vivida. En certo modo, no noso corazón realmente está a vida vivida, digo, desde a perspectiva máis elevada e inferior. Entón, por iso, desde certa perspectiva, se pode identificar con o anca, o sea, a parte vital. Ya temos a parte física e a parte vital. Desde outra xave, desde outra perspectiva, o corazón é un bon símbolo, cando se diz o meu corazón ven do seu, hai un símbolo da consciencia moral humana e, polo tanto, da mente inferior, ou da mente inferior superior, da mente. Neste esquema se diz que o K é este. Que unha imagen de nós
más, más o astral. É o que sobrevive depois da morte. Depois da morte sobrevive unha entidade astral na cual a nosa consciencia pode estar ou non asociada. A nosa consciencia pode terse ido já embora e estar ese elemento astral. O profesor Libraga explicaba que o ritual funerario era feito nas almas importantes, porque senón non tiña eficacia, non tiña sentido, ademais, non funcionaría, non serviría para nada. Era toda unha máquina mágica ceremonial con coñecimentos que nós non temos, de ciencias que nós non temos. Pensen que nós desenvolvimos muitísimo ciencias en certas liñas, e quizás os egipcios desenvolveron outras ciencias en outras liñas. Non sei se isto é importante ter como visado. E nós non podemos entender da mesma maneira que unha persoa que se case ao noso mundo non podría entender moito ben por que ou como funcionan as cousas que nos temos. Que teríamos que estar explicando durante meses enteros e que a persoa constatase, pois non basta explicar. Entón, parece que les tiñan, según dicía él, un coñecimento enorme sobre como funciona o mundo astral. O sea, tiñan desenvolvido unha ciencia enorme a nivel de sacerdotes, o sea, a nivel de sabios, o sea, persoas con certa... e que podían operar nese mundo astral igual que nós operamos no mundo físico. E que a ceremonia funeraria era unha maneira de atar os principios astrais. O sea, que eran desactivados, os órganos eran retirados, lembran, eran postos en 4 vasos cánopes, nun cofre estaban, e era unha forma de desactivar. Pensen que os órganos e a vida que han eles, e quizás o astral asociado a eles, porque ten un astral asociado, unha carga emocional, ten vida propia, eso saben, se ve eso nos documentarios ou nos filmes. Eu me lembro de un film onde aparece este doctor que autista, famosa serie, un doctor que autista, e que van a facer unha transferencia, creo que era de fígado, e se dá conta cando está na ambulancia que o fígado que están a transferir está doente. O fígado. E que se é transferido va a provocar, ten que ser operado antes. Entón, para a ambulancia, e el fase unha operación no fígado vivo dunha persoa morta. Ben, e tamén sabemos que os trasplantes de órganos mudan o carácter das persoas. Eso está ya moito máis que visto. O sea, como se fuese algún elemento anímico. Non digo que mude nada mortal, evidentemente, mas ni a conciencia mental, mas certos elementos do carácter mudan. Como se tivese vida propia. Non sei se algo que ten vida propia é metido dentro de outro corpo e se desenvolve esa forza anímica, emocional propia. Pois ben, en almas moito grandes, que non en nós, que non serviría para nada, é como querer facer un circuito impreso electrónico, facerlo con un pedazo de madera. Non somos o pedazo de madera, non nos serviríamos para iso. Mas en almas que tivesen a suficiente versatilidade como para facer delas un, entre aspas, circuito impreso tecnológico, se facía unha operación para poder desactivar os principios do astral, ou do emocional, dese corpo, para que ficase encerrado no túmulo. E así, a alma verdadeira pudese sair pela chamada porta falsa. O sea, a porta falsa é unha suma de portas que vemos nos museos e en todas partes, que era como unha porta, como un rodelo así, unha porta dentro de outra porta, dentro de outra porta, dentro de outra porta. E parece ser que estaban feitas de maneira que as almas que non fosen subtis, o sea, a parte de nós que non fose como un rayo de luz, ficase estrelada. Non pode pasar. O sea, de nós só pode pasar o rayo de luz. E o demás debe ficar retido. Entenden a idea? O sea, claro, se nos fixesen a nós eso, o problema é que nós non podíamos pasar. Non podíamos sair, entón, mellor que non nos fasan esa ceremonia ni operações. Mas en almas moito, moito elevadas eran capaces de separar os principios e deixar. Mas iso aparece no cristianismo. Aquel que queira acompañarme ten que pasar pelo ollo dunha agulla. Si, exactamente o mesmo.
O sea, aquel que quiera ser servidor meu, aquel que quiera ir ao reino dos seus, ten que pasar pela porta estreita. É unha metáfora egipcia. O ten que pasar pelo ollo dunha agulla, é o mesmo. O sea, que pasa pelo ollo dunha agulla? O rayo de luz, o demás non pasa. O sea, a parte material non pasa. Entón, estaba concebido, según explicaba o profesor Libraga, para con todas as ceremonias e o tema de as vendas con todas as figuras geométricas, que son magia, as figuras geométricas, o entrecruzamento dos nós, son formas de traballar con espíritus da natureza, e vendas de kilómetros de longo, cando tú podes, se tú queres momificar a alguén, metes no deserto con sal, e voltas 3 meses depois e está absolutamente momificado. Y eso sabe cualquier crianza, vamos. O sea, cualquier persona con una mínima cultura sabía eso. Entonces, si eles quisiesen momificar y ya está, para que o corpo ficase, o metían un pedazo de terra con sal, ao calor do verao absorbe, como se facen no Tibet. O meu irmão é budista e o seu mestre morreu há pouco tempo e o someteron a un ceremonial o corpo que meter o corpo dentro de unha tinalla con sal e depois se retira o sal, voltan a por sal, se retira o sal, voltan a por sal, porque queren ter o corpo momificado. Para poder render culto ao mestre na figura humana non necesitas máis sal. E facer e repetir, e repetir, e repetir. Entón, evidentemente, se facían eso, era por algo. E eles, pues, todas as operações, con os días que duraba, con os encantamentos, con retirar todas as partes do corpo humano que debían ser retiradas, con por os órganos nos vasos cánopes e manterla. O sea que, en definitiva, o filme este da momia que vemos ten unha parte de verdad. O sea, en cada vaso cánope había algo de... Pois ben, ese algo, esa sao conjunta estaba ligado a unha personaxe que non é moral ni moral, e que ten unha forza, e personaxes moito grandes teñen unha grande forza. Con o cual, e se non quería que se acompañase a alma para que a alma fose máis rápida na súa saída para o mundo mental puro, pois era retida. Ese é o K, é o duplo luminoso. En certo modo, o noso corpo físico é a sombra dese duplo. Non sempre dicemos é a sombra, mas na realidad, quien é a sombra é o corpo é a sombra dele. É a imagen que vamos a ter cando morramos. Non vamos a mudar moito. Mas vamos a ser máis enrelaxado con a nosa intenção. É o que se dicía de Sócrates, non? Sócrates era a persoa máis fea de Atenas. Parecía un sátiro. As mulleres tiñan medo del. Porque era feo, feo, feo. E dicían a él, os atenienses non eran... Dicían, tú és feísimo, o Sócrates. E dice, é o meu pasado. O sea, o pasado se condensa kármicamente na forma actual. Mas, cando Sócrates comenzaba a falar, era a persoa máis bela de Atenas. Todo o mundo quería ver porque se transmutaba. Esa imagen que él tiña era unha imagen interior. O que va a sobrevivir a súa morte é esa imagen. O sea, e por a xente que se llama Adonis, tipo film A Bela e a Bestia de Walt Disney, que é un Adonis así, un espello sempre, mas a súa alma, unha alma putrefacta, oscura, miserable. Evidentemente, depois da morte, o que fica é a alma. Ven a idea? O sea, o astral que nos acompaña va a ser a forma que nos temos e que nos imaginamos de nos. E posiblemente, pues, esa forma teña a edade aparente que ten cando morremos, máis rapidamente se va ajustando a ter unha edad indefinida. Tipo, unha madura joven. Depois habría unha morte, outra morte, que falan nas tradicións persas, en moitas tradicións se fala delas, que sería a separación do corpo mental do corpo astral. Que é o que querían os egipcios, separar rapidamente, que non houvese todo ese mundo intermedio que há entre a vida no físico e a vida no plano mental, saltarse ese mundo intermedio porque, en fin, non só porque sea doloroso, sino porque non ten ya sentido. Y ahora ven
en esta constitución varía un pouco con respecto ao anterior, en realidad non varía moito, é o mesmo visto desde outro ángulo. Cá están dúas figuras que parecen unha, mas se se ve con atención son dúas. Vamos a ver. Están a ver? Son dúas. Verde e o vermello. O verde e o vermello son as cores asociadas a Kamamanas ou a mente inferior. Una parte verde, una parte mente pura y otra parte vermello, astral, energía astral. O vermello está asociado a energía astral. En cierta chave podemos decir que son, y así explica o profesor Libraga, que son a mente inferior y a mente superior. Que son, parecen humanas en realidad. Parecen mas a vida que ten cada unha delas avisado o alcance unha idealista pura, a mente pura, e a outra é intereseira pura, é a mente calculadora. Mas, por outro lado, a mente lógica, a lógica como tal, está nesa mente, porque como un computador. A nosa mente computador é totalmente lógica. Só que obedece os intereses. E depois está a idealista, que é unha mente máis contemplativa e máis creativa ao mesmo tempo. Nas obras de Kant, curiosamente, isto digo ao meu discípulo moitas veces, a razón pura de Kant é a mente lógica pessoal e a razón práctica del é a mente pura. É curioso, é o contrario. É aquela que pode percibir a Deus, que percebe a lei, que percebe aquilo que non se pode demostrar pela ciencia, mas que se percebe no interior. Desde outra perspectiva, ambas dúas serían esas dúas mentes numa. Ben, na versao que dá o profesor Libraga, que é un pouco diferente do esquema anterior, mas a alma divina en nós sería o páxaro anduriña, que está no texto das coisas, no texto do templo, e que está esperando o momento para voar, e que entra e sae da cámara funeraria. A cámara funeraria é o corpo humano, é o atanor de transformación. Isto non é só depois da morte, isto é en vida. O sea, o julgamento non se faz só depois da morte, é un julgamento que está a existir no mundo invisible en cada momento. Então, nesse sentido, a alma que va e ven aos seus e que está tamén prisionera na jaula é esta especie como de... é chamado va, o va. E por último, a alma ya eterna sería o Atmu, o Osiris, fíjate, chamase Osiris Ani. O sea, o nome dele era Ani, só que nese momento é a parte de Ani que é Osiris. Osiris é a unidade de todo o que existe. Osiris representa o principio de unidade de todo o que existe. Ten moitos significados Osiris, e pelo que veo non me va a dar tempo a desenvolver demasiado. Mas numa das chaves representa o río Nilo, o leito do río sería Isis e ele sería o río Nilo, e por outro lado representa Venus, noutra chave representa Venus, e as inteligencias de Venus que promoveron a evolución da alma humana, que na India se chaman Manasaputras, e tamén representa o principio de unidade no ser humano. Sería como alma divina, que se convierte en Ra. Él le dice mucho, Osiris se convierte en Ra, Ra se convierte en Osiris. O sea, Ra y Osiris sería como expresado no mundo oculto de Ra. Y ahí está a constitución sextenaria. Y algunas imágenes. Aquí lo que vemos son los jueces que van a julgar, que muchas veces son los propios deuses, no sé, Shu, Tefnut, aquí está Nut, aquí está Isis, Osiris, Horus, Hathor, este es Shu, debe ser Shu, Tefnut, Nut, Shu, no, Shu es de Shu da pluma, Shu, Tefnut, y Atun Ra,
una especie como de Atunra. Bueno, aparecen ahí en diferentes números. Vamos a ver que generalmente son potencias de 7, mas na realidad, na versao clásica, ten que ser 42, que é como aparece acá. Aquí están los 42. Otro papiro. 21 y 21. Porque representan as 42 regras de Maat, que vamos a ver ahora na segunda parte. A regra de Maat, cada unha delas, cada un deses deuses encarna e guarda unha das leis de Maat, da deusa da justicia, por eso ten a pluma de Maat nas cabezas. E aquí é outra forma de ver o julgamento, só que, claro, ya non está esa constitución centenaria, esa está clara aí. Mas non deixa de estar, ¿no? Porque aquí está Anubis, aquí está Horus, aquí está Maat, que é pesado, con o corazao. Aquí está o monstruo come corazones, que está ollando para outro lado. Bueno, cada mestre tiña as súas explicacións. Isto, bon, todos tiñan unha idea, sabían os principios, máis ou menos, pois este papiro é moito posterior, e reconstruían segundo esa ciencia. E Osiris, finalmente, a alma ten que ser osirificada, o sea, ten que ser convertida en Osiris. De facto, chamase Maherue, que se converte, que é justificado. A súa voz é justificada. O sea, pasou pelo tribunal de Maat. Foi pesado e aprobou. Pesó y aprobó. Si aprobó significa que puede convertirse en Osiris. Y de facto en algunas versiones aparece que él abraza a Osiris. Abraza a Osiris significa que se converte en Osiris. O sea, se converte no Deus que era, más que tiña esquecido. Y entra no reino do Amenti y é un Deus entre os deuses. O sea, que debe ser así. Imaginen o proceso que Buda describía como nirvana. Cuando a conciencia mergulla no nirvana. O sea, o nirvana do budismo é igual que a osirificación de Egipto. O sea, a alma divina en nós recupera o seu lugar entre as almas divinas que existen no universo. Un arquetipo dentro dos arquetipos. Vean, por exemplo, aquí a forma do Ab e do Ba, o sea, perdón, a forma do Ba, de L e de Tutu. Esa muller que ve la mente. O que ten encima da cabeza, dicen os egiptólogos que é un perfume, que era perfume sólido. Eu non sei. A mí me parece moito raro que a xente fose con un cone aí de perfume. Non sei. Tamén son pásaros, o sea que pode ser símbolo. Aquí outra adoba de outro papiro. Un túmulo que está a saudar ao seu propio Ba. É bonito. Na mentalidade egipcia se faz para ver a fronte de varias coisas, do peito, o sea, eso é unha estética que, ben, en alguma das aulas falaremos, un tema moito interesante, mas o que está é a saudar así, na realidad, a saudar así. O sea, no está adiantado un brazo sobre otro. Es una perspectiva. Giró. Está así. No lo voy a decir. Otra forma de Va. Con la coroa. Otra. Con o disco solar. E isto é outra imagen importante. Há dúas formas de representar, bueno, en realidad unha, esta outra. Este é o páxaro Bennu, que é o equivalente ao fénix egipcio. Ese fénix que renace das cinzas, pegando un rayo de luz do sol, cando faz un grande ciclo. A equivalencia do fénix grego é o páxaro Bennu egipcio. Si há unha da forma de representar Atma, o sea, a faisca divina, máis divina do ser humano, que fase ciclos enteros que non pode morrer e que se renovan eses ciclos, sería o páxaro Bennu de Heliópolis. E vamos a ver o mesmo.
una especie como de osirificado, o sea, con a coroa branca do Alto Egipto e as plumas de Amón. Y quiero ver antes, ahí está, una barca solar, como si fuese una forma de Ra. Ahí se ve o va regresando ao sarcófago, a cámara funeraria, onde está a sombra, que nunha sabe podría ser o K, nunha sabe, que é representado como sombra. Entón vai e volta. Evidentemente, eso é en vida, non é? Na morte non volta. Na morte non volta. Por eso digo que esto tiene que ser entendido de varias maneras. Esto para ver los glifos pintados tan maravillosos. Aquí vemos un nombre de Amon-Ra. Amón, no Amon-Ra, Amón. Como señor dos Amonet, señor do Occidente. Y vamos a ver, y esta imagen también quería, saludando a Bennu. Pues se ve acá, son los servidores de Horus. Son como reyes celestiales o reyes que superaron todas esas pruebas y sirven a Horus, que son representados con cabeza de chacal y cabeza de falcón, desa posición. Esa é unha posición, é todo un conjunto de... é unha especie como de saudação, de glorificación que se facía. Se sabe, pois se encontraron diferentes partes desa mesma saudação e comenzaba con o brazo dereito en alto e depois ficaba a joella en terra e se facía así. O ao contrario, o brazo en alto e depois así, ya de joellas. E falta unha imagen dun ajú. O ajú é semellante, onde está acá? É semellante ao Bennu, mas non igual. É outro pasado, de facto. É un ibis crestado, que pensé que tiña acá, mas... que é unha forma de representar Atma. No, pues no está acá. Eso se puede ver en pequeñino, en muy pequeñino acá. No, aquí está. A un oaj. Como un ibis, con una especie como de cresta. Que, como dice el significado, era eficacia, asociada a oficiais, aqueles que participaban nas obras boas para os deuses, os reis. O sea, factos eficaces, en el sentido de que son eternos. O sea, no son afectados ya en la eternidad y porque se mantuvieron Maat. Entraron en la eternidad de Maat. Esta é unha forma de representar a Atma, o sea, o máis elevado do ser humano, que aparece como Osiris-Ani. Bon, e nos vamos então